El Mer e o Siño Perdido. É un clásico. Un clásico. Un clásico, o protagonista. Claro, non o conto de hoxe. Non este en concreto, quero dicir, todos os de Elmer, non? Uh-huh. David Mackenzie, que é o autor. Pois creo que, se non lembro mal, hai moi pouquiño tempo que se cumpriron os 30 anos da publicación por primeira vez de Elmer. Pero neste caso non é a historia original, que era dun elefante de cores que queríase parecer aos demais e non sobresalir, e ao final descubre que non, que o mellor é ser diferente. Ser diferente, ter unha característica distintiva. Neste caso é outra aventura de Elmer, que é Elmer e o Siño Perdido. E hai un elefante que perdeu o seu osiño. Marchou de excursión con el e ora non atopa, e entón non é capaz de dormir. E Elmer dille, bueno, pois eu presto o meu osiño, e mentras vou ir preguntando por aí, a ver se atopamos o osiño teu. Entón, sabes, di, bueno... Entonces, o osiño de Elmer é como el, efectivamente. Pero entón, vamos buscando un osiño diferente. Efectivamente, porque el vai pola selva pues, preguntándolle o resto dos animais, a ver se alguén atopou o osiño de elefante. E cada un pues, contesta unha cousa. Pero todos din que é moi importante ese osiño. Claro, porque é moi importante o osiño do elefante, ou é moi importante o osiño do tigre, ou é moi importante, animal. Bueno, pois pues, o boneco, ese boneco que teñen todos os nenos, non? Que lle fai compañía e que durmen. Bueno, pois pues, non vamos o final, sí, pero sí, non sí, digas eu podo mirar o final, porque de feito o conto vou no ler en canto rematemos de falar del. Porque gustanme moito as ilustracións, sí, creo que para os nenos máis pequenos son moi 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 bonitas, moi ilustrativas, e o conto está realmente ben, así que non vamos a contar o final para que o descubran e non se olviden. El Mer e o Siño Perdido, de Calandraca.